Hola Álvaro de Boiro, que tal? Moitos amigos teño eu en Boiro, un sitio bonito, Boiro, encántame. A ver, ti pregúntasme cal foi o meu primeiro traballo como actor. Bueno, pois o meu primeiro traballo como actor, traballo aínda non era, porque non estaba remunerado, entón, pero isto que quede entre nós na máis, non se pode decir moito por aí, porque bastante costou que traballo se profesionalizara, pero bueno, como estaba traballando en Mareas Vivas, unha serie da televisión de Galicia de hai uns anos, estaba traballando de asesor lingüístico, e nada, pois a mí como xa me gustaba actuar, para unha secuencia facía falta aí unha persoa, e entón pois aí empecé un pequeno papeliño, e bueno, pouco a pouco fui metendo a cabeza, daquela ainda teña algo de pelo, agora xa máis ben parece un aeropuerto. Entón, pois, ese foi o meu primeiro personaxe así, máis ou menos grande. E a segunda pregunta que me faz é cal é o meu papel favorito, o personaxe máis, digamos, que máis me gustou ou me gusta facer. Bueno, na verdade que sería injusto se dixese que un me gusta máis que o outro, porque todos teñen algo bonito, pero non sei. Con Moncho de era visto xurdiu o amor aí, hai moito de Federico aí en Moncho. Bueno, desde ser do Deportivo hasta ser así medio aparvado. Entón, pois Moncho, sin ser así o favorito, pero Moncho é especial, moi especial. Un saúdo Álvaro e a todos. Hola David Escarabote, que bote Escarabote. Pregúntasme se cando ensaio fago mirando pro espello. Pois mira, non, porque senón eu co feo que son estarían os espellos da casa todos rotos. Pero agora en serio, non é recomendable. Eu pola miña experiencia non é recomendable. O ensaiar cara ao espello faiche facer moitas cousas que non saen de dentro, senón que están só no exterior, na cara, pois tes tendencia a facer moito xesto, moita mueca, entón pois eu non o fago mirando cara ao espello. Non sei se iso te axuda ou non, pero os espellos tamén sobre todo para quen ten pelo, para peinarse e para maquillarse. Que máis me preguntas? Pregúntasme se me quedou algunha vez a mente en branco cando actuou. Pois a mente en branco algunha vez, pois máis que quedar unha mente en branco, pois igual se me ten esquecido o texto. O que pasa é que, bueno, eu teño así certa capacidade para sair do paso. Entón, pois non se me dá mal improvisar. Entón, nese momento, pois se non che sae xusto a frase que ibas decir ou te quedaches así un pouco en branco, pois ao final acaba saindo. O importante é tirar cara adiante, non quedar aí bloqueado. Sempre hai algo que decir, sempre podes acabar falando do tempo, de que chove, de que vai facer bo día, bueno, pois é unha forma de arreglar. Nada, non me preguntas nada máis, así que un abrazo, David. Hola Isaac, que tal? De Caldas de Reis, non é mal sitio, eh? Sempre paraba eu ali a comprar un roscón moi rico. Mira, pregúntasme se sempre quixen ser actor e desde cando son actor. Vouche responder, son dúas preguntas, pero vouche responder nunha mesma. Eu son actor desde sempre, porque sempre quixen ser actor porque sempre fun actor. Eu penso que ao final, cambiando a situación laboral, profesional, pois antes cobrando, despois sin cobrar, eu sempre fun, desde pequeno, polo que me contan meus pais, a miña familia, sempre fun así bastante payaso, non payaso no sentido bo da palabra, no que existe, que é o de figura cómica que fai rir normalmente, aínda que os payasos suelen ser así tristotes, pero fan rir. Eu fun actor, creo que desde que nacín.
sempre me gustou, co cal penso que aí xa respondo un pouco ás túas dúas preguntas. E tamén me preguntas se é doado cambiar de xestualidade, de expresión cando actúo. Bueno, un pouco tamén respondendo un pouco tamén collendo a pregunta que me facía antes o teu compañeiro do espello, non? A expresión de fora sempre ten que ir digamos, motorizada ou impulsada polo sentimento que haxa dentro. Quero dicir, non é poñer caras por fora, é sentilo dentro, sentir dentro pois eso, un sentimento, unha paixón, unha enerxía, un medo, un temor. Eso é o que un sinte cando actúa, non, dependendo do personaxe que estea facendo, e despois eso que vai por dentro, que sae de dentro, pois acábase plasmando pois nun xesto ou noutro, na túa cara, no teu corpo, na túa mirada. Isaac, un abrazo. Raúl, que tal? Raúl Vilagarcía de Arousa. A ver, ti pregúntasme se me segue moita xente ao teatro. Bueno, eu ainda non son o flautista de Gamelín para que me siga así a xente, pero, bueno, pois faz o que se pode. Eu gustame facer teatro principalmente, despois gustame que a xente vai aos teatros, que me vayan ver a min ou a quen sexa, pero o importante é ir ao teatro, iso é o fundamental. Así que ide moito ao teatro. Tamén me preguntas onde coñecín a Touriñán. Bueno, foi unha noite así dura de borrachera. No, é broma. Coñecémonos traballando en Air Galicia, un programa de humor, de sketches que se facía aí como 10 anos na TVG, e aí nos coñecemos. Despois, bueno, foi un flechazo, a verdad, porque fixémonos moi amigos, traballamos moito xuntos, así que é un placer traballar con Touri e compartir así escena con el. Así que nada, estas foron as respostas. Álvaro, David, Raúl e Isaac, moitas grazas, é unha honra para min. Isto faime sentir moi orgulloso. Nada, xa vos irei facer unha visitiña por aí, vale? A vos e as vosas profes. Bicos para todos, chao.